Sabías que tal día como hoxe do ano 1910, nace en Bos Aires Luís Seoane? A Real Academia Galega dedicoulle o Día das Letras Galegas, no 1994, e a Real Academia Galega de Belas Artes, o Día das Artes Galegas no 2019. Militante do Partido Galeguista durante a Segunda República Española, na Guerra Civil fuxiu a Bos Aires, e durante o exilio apoiou a escritores e artistas galegos e promoveu diversas iniciativas editoriais. Con Isaac Díaz Pardo recuperou a antiga fábrica de Sargadelos, fundou o Laboratorio de Formas e o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside. O Laboratorio de Formas é unha sociedade vencellada ao Grupo Sargadelos, responsable do deseño e investigación, creado na Argentina da man de Isaac Díaz Pardo, Luís Seoane e Andrés Fernández Albalat Lois, que se incorporou posteriormente ao Grupo Sargadelos, na súa sede en Galicia.